O Grupo Municipal de Boironovo quixo mostrar tamén a súa postura ante o que podería derivar nunha moción de censura que levara o Partido Popular de novo á alcaldía. Para Boironovo esta situación ven provocada pola propia irresponsabilidade do Partido Socialista, que decidiu abandonar o diálogo coas forzas de esquerdas que os apoiaron na investidura e buscar apoios do Partido Popular para sacar adiante varias das súas propostas. Para Boironovo, unha das claves é como se chega a esta situación e se chega simplemente porque o Partido Socialista, en lugar de manter unha relación forte, estable e de colaboración co resto de grupos da esquerda, a primeira cousa que fixo xa dende hai un ano e o que leva facendo ao largo de toda a legislatura é intentar ou priorizar o apoio coa dereita, cunha parte do Partido Popular, en detrimento de facer o lóxico, que sería falar cos que lle deron a investidura, non? E foi, pois, tirando así, sin darse de conta, que había outra parte do Partido Popular que quería recuperar o poder a toda costa e que estuvo maniobrando estes meses precisamente para recuperar ese poder. Por esta razón, dende a formación nacionalista fan un chamamento público a todas as forzas progresistas na corporación local para constituir unha mesa de diálogo e frear así unha posible chegada dos populares á alcaldía. Dende o Grupo Boironovo facemos un chamamento á responsabilidade do conxunto de forzas políticas de esquerda do noso concello para constituir unha mesa de diálogo sin vetos, sen marcar liñas vermellas e deixando fora calquer tipo de rencilla que puidera existir polo ben de Boiro. Porque entendemos que será mellor un acordo, un consenso, un diálogo entre as forzas de esquerda que non un tripartito de dereitas en contra da vontade popular do pobo de Boiro.